empezar. Sí. Oye, Estamos aquí un poco- mira, Estamos a... antes de nada, Nucha. Estate quieta, no andes jugando con esto. Puedes estar quieta un Ten poquillo. corriente. Ten Dime, quietiñas. por favor. Un saúdo para Maruja de Laia, Sourense. Maruja, un bico moi grande. Xa estaba visto Moitos eu. bicos. Íbamos Moitos a saludar bicos. a Maruja del Laia. Parabéns para Parabéns. Mari Presas de Silleda, que hoxe celebra o cumpleanos con nós. ¿Dónde está? Aquí no lugar. Onde Mari andas? Mari Ahí está Presas. Mari. Hombre, Mari, felicidades, Parabéns. que está a Saluda xente fuerte, celebrando con Mari, noso sí. cumpleanos. Ahora mismo yo mandamos, claro que sí. Pues claro que sí, Claro. un saludo a Mari. Claro Mari, que un saludo, que te por el teu Claro que cumpleaños. Happy birthday to you. Viro no que estaba de cumpleaños, adiviñaron, ¿no? Bueno, Sí, e a a Moni... verdad que sí, xa sabíamos nós. E o saludo para Lañas tamén o E a sabíamos. min, por favor, sí, no claro, a min vamos a teñeme que inventar, poñer aquí por no. favor, compórtate. Bueno, Mónica de Trazo, que cumple Por favor, 17, que está na casa. Mónica, ¡mua! Un bico grande, Moitos parabéns. ¿Qué faz? Para que eso non se bebe. Que fai? Que fai? Está transmitindo aí os poderes, ¿no? Está llovindo, está No, que llovindo. miña irmán di que ve cousas aquí, pero eu non vexo nada. A ver, Xa bueno, nervixo fora da bola para velas dentro. entonces ¿qué? Empezade. Empezamos, bueno, Veña. pero antes para empezar No tenemos se ve que... nada nas para bolas. poder adivinar o futuro temos que limpar chas bolas primeiro, Entón, A limpo yo, cheo, espera que trouxe unha ballena. collemos. Ayoso, ¿Dónde vai. vas? ¿Dónde vas? Voy a ir para bolas a Ayoso, desnúdate de cintura para abajo. Bueno, por favor, Por favor, home, pero que Xa, che lo tío, todo solo. esto. por favor, sentarte, que tontería estás Xa che ti, diciendo? limpa as bolas. Xa che ti, limpa as bolas. ¿Cómo que lle dixen? Que a cabeza, que Yo bola. dice limparche, pero utilicé yo che, pero solidario. Che solidario. Ah, che o de Cuba, Che Guevaras. Che Guevara é un che solidario que houve un Cuba que é amigo de Fidel Castro e unha persona, cala a boca que estudiei isto en Vamos segundo a de ver. GB. E é moi amigo de Fidel, máis de che, máis de, como se chama o irmán? Raulito. Raúl Castro. Raúl Castro, conocido como Raulito cando era Pero, chaval. a ver, que non falaba dese che? O che que ese era evidente. Tamén era evidente. Que o che. non era evidente, o Era che listo era de moita visionario. Era visionario. Non era visionario, era listo e evidente. Evidente. No, era Evidente porque visionario. Escoítame, ele iba para médico, ¿no? Sí. O Che Guevara. Sí. E dixo el, meca, van vir os recortes, quieto, para un momento. E montou unha fábrica de camisetas. E agora estás facendo de oro. Que tal en Cuba a tombona, na Bueno, no digas tombona. que querías, por favor. O Che Guevara. Solo que vos non queredes saber da historia. Esta ¿Qué? historia é dos comunistas. No. Dos consumistas. Bueno, Comunistas. Tampouco me vou meter en berenjenales como en que quedei hasta ahora. Vamos allá. Viña, vamos a empezar, Que Vamos vas a facer? Vamos a ver o que vai pasar neste 2014. Aí va. Cuidado que dá calambre. Ai, mamá. Ai, aquí estou. Quedaste enganchada, vou por un tablón. Ai, aquí estou vendo. Ai, mamá, que estou vendo aquí no 2014. Estás vendo 2014. Aquí estou vendo aquí no 2014. Que ves? Estou vendo o fin do mundo. Estou qué? vendo o fin do mundo. Fisterra, qué bonito es Fisterra, Dios mío. Fisterra, cuidado. Ah, pero... Saludo moi fuerte para Muxía, pero Fisterra é unha cousa preciosa, eso que agora están a deixando un pouco a perder porque está pasando unhas circunstancias que non quero falar aquí. En Fisterra, que van co coche, a juventud, as parellas van po faro e venga ali fliquili. Bueno... No, esto escoita. non estou vendo... No, porque van ali po faro, po pé do faro e tiran o joloveteo todo, tiran para as pedras, o Bueno, por favor, joloveteo. non creo que esté pasando... Cuidado unha cousa, no, que nos pode vir a todos a boca isto que estou falando, por favor. Tiran o joloveteo para as pedras, e entonces van os furtivos e apañan ¿Qué todo o que furtivos, hai. muller? Que non me- Furtivos que outro día había unha parexa de Madrid, estaban apañando unos niños que había na pedra e dixo ela, Manolo, apaña destos que ya vienen empaquetados. Por favor, que non falo de eso. Sí, é verdad, Que non. A ver, verdad, e era do... que non. Que non me... E iso en Fisterra, Que no. cuidar má costa. Bueno, por cala a Dios. boca, por favor, que estou mirando no futuro. Que non me refiro... Ai, que non me refiro a ese fin do mundo. Refírome a que se acaba o planeta. Non ves? Acaba o planeta. Normal. Como que normal? Ahora libros xa non se venden, muller. O Premio Planeta, sí. Premio Planeta teño mandado poesías aí, nunca me tocou. Te Tocou iba a mandar ti poesías o Premio Planeta, muller. Nunca me tocou o Premio Planeta a mí. Pero como che vai Ainda tocar? que acaben da mi Juá, que acabe o planeta, que acabe todo. O que queira. ¿Cómo que? Teño mandado os yogures sin tocarme, e o planeta nunca. Mira, Porque mandei unha poesía. No, a ver. Mandei unha vez.
Mandei unha vez uns versos que ti desbotache pa unha canción, que non quixeche pa un tema, e eu mandei aqueles versos preciosos de... ¿Qué versos, mujer? Amor es cuando el mar se junta con los ríos. Amor es cuando tus pelos se juntan con los míos. Es favor. marinica, tío. Que no. Eso es Joan Pessoa. Cala la boca. No, Es poesía. No. Poesía eres tú. Para, por Amón favor. de York. Ay, no, es Dominio. No, pero no me refiero a eso, refiero a planeta. ¿Qué planeta, muller? ¡O planeta! ¿Qué planeta? No me refiero a premio planeta, mujer, refiero a planeta. ¿Qué pasó? O planeta, que se acaba. ¿Dónde se acaba? Acábase las especies, acábase todo. Acábase todo, planeta. Pues se acaban las especies, botalle sal, muller. Botalle sal, aceite de oliva. Que no, que se Mira, acaba cuenta todo. unha cosa. Que se acaba Cuenta. todo. Todo no vende aquí. Coita, mira, espera que vou teclear. Mientras no se acabe el lugar, que lle den polo saco a todo. Que no, mujer, que no, mira. Dime. Por favor, un segundinho de silencio, ¿eh? Por qué? Estás No, oindo porque algo? estou vendo que... A ver, O vas pillar un calambrazo e despois se verás. non ves? Porque estou vendo é que vai acabar todo por culpa porque vai haber unha terceira guerra mundial. Ai, é verdad, ainda non falamos disto. É pa junio, non? A terceira guerra mundial, por favor. Pa junio. E quen gana? Mira aí quen gana. A guerra mundial é a junio. En Brasil, mírale aí. Como que no? Como que quen gana? Como pode estar preocupada de quen gana nin que nada? Non ves que aí si hoxe en día hai unha guerra mundial acaba todo con todas as armas químicas que hai, todo eso, toda a química que hai, acaba con Pero todo. que dice a química? Muller, cos chavales de aquí son de cubelas libres e de chavalitas, pero nada de doparse nada, Ele nunca se doparon, Pero que dis? Que dice da química? Que fala da terceira guerra mundial, muller? Eu falo da terceira guerra mundial de Brasil, que é este ano, muller. E ti falas do mundial de fútbol? Bueno, é que lle importa a guerra vendo mundial. Mira aí a ver que gana. Mira aí a ver se gana Iniesta. A ver. A ver se polo menos o colle algo color al Brasil, Dios mío. Espera. Iniesta vai seguir así blanco espera ou vai que- que cambiar o color? Ai, Que pasou? aí va. Que gana o mundial? Vaya que... Que ganó? Pues non te podo contestar porque non... E a miña seguro que marca as Olimpiadas, nada máis, pero o mundial non marca nada. Pois é que ahora mismo se me acaba de fastidiar, Galloso. Podedelo arreglar. Aí vamos chamar ao servicio Chamamos técnico. un técnico ahora. Recuperamos la conexión. Sí, Recuperamos no momento de conexión e poñemos en contacto Poñemos en contigo. que- Perfecto, a ver si en 3 minutos que Arreglamos los está... problemas, Está ¿no? arranxado o problema. Sí, tenemos conexión. Ti que dis? Como Xa está? restablecimos os problemas. Ben, Ha restablecido os No, problemas. que Está todo correcto, hai que pagar yo o desplazamiento técnico e nada máis. Pero eso é barato. Sí, 134 euros, nada máis. Bueno, non pois pasa ahora nada, falamos xa con vos lo producción pasamos. e xa nos encargamos do Bueno, pago. continuamos entón co consultorio. Sí, a ver, tiñamos estamos un- atendendo agora mesmo e non atendimos chamadas. Chamen, Tamén que para... temos aquí o teléfono dos morros, o que queiran, vale? Vale, Ese que está Chamade- un pouco apocalíptica, chamade ¿no? polo morro, vale? Chamade polo morro que bajamos nós. Moi ben. Chamade por aquí. Ben, Algo do Galloso, tempo. por favor, un pouco de silencio. Que... Un pouco de silencio, por No, favor, son tan dixecho a ti amables. que... Non para de falar, Non para eh. de falar, a ver. Quen? Eu? Eu que fago? No, Lucía. Ah, vale, Lucía, vale. Aí vai. Góstame esta música que lle me dicho ao programa, Ui, o que estou vendo para o 2014. Que hai tronada, verdad? No, estou vendo... Ui, o que estou vendo. Que estás vindo, dime. Estou vendo unha cousa que é, pero isto é tremendo para os galegos, Que pasou? Ai, o tempo, cambia. Cambia totalmente, cambia. Que o van botar a 6 da tarde agora? No, La muller que non, que decir, o tempo climatolóxico. A ver, dime, logo vai pasar. Xa está. Que pasou? Hai uns grandes cambios climáticos, mira, estou vendo aí. Ui, que cantidad de icebergs. De quen? Icebergs. A mí eu non la soporto yo, Non a soporto iceberg, non a soporto, Eu son moito máis de rúcula. Que dices de rúcula? É máis da outra da rizada. Rizada tamén me entra ben, pero a iceberg non la puedo tomar. Porque me dá os haxis que agora, por exemplo, eu tomo iceberg e monto aquí un estropicio con estas velas que bueno. Pero que eu non falo de ninguna ensalada, muller, ni de ninguna leituga. Eu falo Iceberg, dixeche dos iceberg. icebergs, dos trozos de xeo que se desprenden dos polos e navegan polos Si en océanos. Galicia, como non se desprendan dos Cuba Libres en Santa Comba, non creo que veñamos aquí. A ver, muller. No, muller, que me refiro...
Mira. Quise ver, muller, quise ver. Os hice ver, mulleres, Que veñen cara aquí. Que se desprenden dos polos e van polo océano e chocan contra os barcos como fixeron co Titanic. Ai, Dios mío, canto me gustou a película esa. O peor de todo é que xa sabías que ao final o fundía. É unha tontería, sabes? O final. O final, cando iban ali, ai, que soy el rei del mundo. Ai, O Titanic é ese que iba... Ai, botaron a culpa ao iceberg, pero sei que levaban festa a bordo. Levaban festa, mamous o capitán e invadiu o corral o carril contrario para o iceberg. Pero que dixo? Menos mal que non había furgonetas de tráfico no mar daquela, que senón se lle fan o control ao capitán do barco. Ai, mamá, que estou vendo ahora. Que estás vendo, muller, a O que ver. estou vendo ahora. Eu non vexo nada desde que nacín, casi. E Ai. estás vendo todo xunto e eu nunca vi O nada. que estou vendo ahora, Dios mío, sí que vai vir un tsunami. Unha ola de 50 metros de altura. Dios mío, esto tsunami, sí- pensei que era algo de comer dos chinos ou algo, Dios mío. Esto sí que é Este terrible. que é de palitos de cangrejo, tsunami, ese, la madre que vi. É o surimi. Surimi, eu pensei que dicías eso, que viña un surimi gigante. E é unha ola, pero eso é cando vai caer mucha á playa, muller. Cala a boca, que iso non é para O ano contar. pasado foi á Cala a playa. boca, eso non o contes. Non o vou contar. Tirouse ali en Caldebarcos en Carnota dunhas pedras e vou un surimi e levou o chiringuito dos helados de Cami que estaban muros, subiron para o Monte Pindo. Fijarse que surimi que fixe. E señor un surimi. Tsunami, tsunami. Tsunami, Un tsunami, correcto. un tsunami. Tsunami, mira que inventar palabras para chamar ya as olas cando hai Pero a olas ver, grandes. eso Carmucha non... Sempre dixo Pemán, fuerte marejada. Fuerte Pero marejada. aí Carmucha non tivo a culpa. Eso foi todo porque eso ben o describe o principio de Arquímedes. De Arquímedes. O principio de Arquímedes. Veña, traede unhas copas que vamos a decir tonterías. O Arquímedes. Quen é Arquímedes? Arquímedes, muller. Bueno. A ver, Ai, que tontería. Ah, Arquímedes que... Arquímedes Ai, é da Persina. o da piscina. Arquímedes, é verdad que É o se da chama piscina. o socorrista de... O socorrista de Ardebollo que foi o que ensinou a nadar a Carmucha. É o único que sabe nadar da E parroquia. é o único que sabe, entón se foi o encargado meu pobriño de ensinar a nadar a Carmucha. Que día trágico aquel, Dios mío. Ensinou e entón ele meteuse na piscina para que non flotara meu pobriño. Para que non flotara, no. Para que non afundira. Non meteuse para que flotara. É que me poncho nervioso. Porque non había só de pensar. flotadores e meteuse el pobriño inocente debaixo para aguantar dela porque dicía cauja, aguanto-te ben. O carallo. ¡Ra! Ela foi para baixo. E- Cuidado unha cousa, é que eu nunca aquilo se viu na parroquia que o enterrou no medio do Gresite, Sí, no. Do azulejo cativeiro que se chama Gresite, chamase. Girecito. Gresite. Ah, carallo, eso super o decís bien. E meteu, e aí... Enterrou no ali no medio do Gresite. E eso... E entón, ese foi o principio de Arquímedes. Al final tamén. Eh? Al final. Foi o principio. Eso foi o principio Foi de... o principio máis o final de Arquímedes. O principio máis o final, porque enterrou no ali, de ali xa botaron cemento e ali Xa te quedou. explicarei o que... Bueno, continuamos. Que máis, muller? Que tal vai vir o tempo? Ui, oi, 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 que va... Ai, o verán! Ai, o verán como ven, eh? Que din as témporas? Ah, perdón, que lle estás tocando as bolas. As témporas son aquí. A ver... Ui! Oi, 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 Que oi. di, que di? Que di? Estou vendo que vai vir un verán con as temperaturas 50 graus a sombra. 50 graus a sombra, eh? E a que é debido eso? A que é debido isto? Pois isto é debido ao cambio climatolóxico que estamos destruindo o planeta. Estamos destruindo o planeta. Xa vai fazer por culpa do quecemento. Isto é por culpa do crecemento global. Do cocemento global. O quecemento Estás global. o cocemento global? Quecemento. Caño, sabes se pode ir entrando a ti o quecemento global que estou eu aquí, que non son de pedra. A ver se lle entra o quecemento algo eli e coño, reponto do tempo. Bueno, Quecemento global debía ser para todos por igual. Pero hai xente que parece que está fría, que naceu no polo iceberg. que ves, O muller? quecemento global, se fora repartido, non había que pagar gas natural para que está a casa. Si, por ejemplo, ven o quecemento global... Bueno, creo que xa o entendimos. Bueno, pues mira o tempo que ainda non dixeche, ui, No, o pero tempo nada. xa dixen, vou mirar a ver que tal cae o tempo para este fin de semana. Mira a ver que tal cae a cabalgata. Na Vale. Coruña, Isto ti vas é a ir moi a Coruña. importante, Sí, porque a sí. xente está Ti pendiente a vas a ver... ir, Lucía, A Coruña tamén. a Coruña Por tamén. favor. Ai, que son desos dos da Coruña. Son da Coruña. Non se lles nota que son moi A fillos. María Pica. Se lles nota.
Imos a... Aquí a la señora tamén que levantou a mano. Cascarilleiros todos aquí. Cascarelleiro. Bueno, Pois nós iremos á Coruña tamén, daquela, a ver se invitan a un vídeo. Perdón, dalle, muller. pois vou mirar a ver o tipo que fai, porque é moi importante que moita xente lle preocupa isto, Ai, claro. Home, se chove, empapa se llavar Espera a que Melchor. vou mirar. Ai, va, que che. Ai, va. No, o cacharro, cando lle preguntas algo serio. Miércoles. Outra vez. Pois ahora que esta pregunta interesaba a Home, xente. tanto, claro, que nos interesa. Bueno, pois veña, Pero chamado... é que isto... Se alguén Mira, interesa... dame ganas de... No. Que chamen. Se alguén interesa, que chamen por teléfono, porque o internet vai como o carallo. Bueno, vale. Que chamen ao teléfono. Jová! Bueno, veña, arreglámoslo de novo, Jová, que escoitamos... quería dicir que tempo facía o día da cabalgata. Quería saber que tempo... Muller, pois invento como fan os de Mete Galicia, carallo. Veña, invéntalo. Bueno, pero... Valo dicir agora... Lucha! Vas me escarallar a velas. Veña, facémolo despois, xa nos dis despois o... Sí. Vale. Sí, Vou sí, puntuar sí. os de vai de gaita. Bueno, pues vamos co vai de Traenos gaita. un iPad para puntuar todo isto. Vale, veña, vamos primeiro coa roda Jova. e despois da roda vai de gaita e seguimos coas tradicións. Aplauso. Saúdos para Vigo. Atendemos teléfono. Hola, moi boas noites. Hola, soy eu. Que tal, amigo? Espera, galloso. Vai, ¿y usted? Moi ben, moi ben. Como se chama, perdón? Antonio Nieves, E Antonio, onde está? en Toronto, Canadá. ¡Home! ¿Dónde? Saúdos para Toronto, Canadá. Toronto, Canadá. Antonio. Toronto. Canadá Antonio, é moi boas patacas, que hora Canadá. ten vostede aí en Toronto agora? A las 6:07 de la tarde. O sea, que así, aquí as 12:07, ¿no? Estamos nas Sí, son 12. 6 horas más que aquí. Moi ben. Bueno, e de onde é vostede de aquí de Galicia? No, yo no soy de Galicia, soy portugués. ¡Anda! Bueno, aí va, vale, somos irmáns. Pero hablamos casi lo mismo. Sabe, claro, no, estamos ao lado. O sea que, Sí. en fin. A ver, Antonio, que nos quería comentar vostede? Aunque que yo escucho el programa, no siempre, pero casi todos los viernes. Tengo aquí la televisión de Galicia. Oh, qué alegría. Por satellite. Que alegría. Vostede, en que lugar de Portugal naceu? Distrito de Aveiro. Ah, moi ben. Bueno, tirando que aquí cara ao norte. Vale, Avello vale. do mar. Sabe que nós temos aquí a Luis de Matos, ¿no? Como gran embaixador portugués no lugar, ¿no? Ya lo he visto él y ha visto la Sonia Araújo también. Sonia Araújo, Ana, bueno, en fin. Temos moitos amigos en Portugal, moitos amigos. Bueno, querido Antonio, pues estamos encantados de que un portugués de Aveiro nos chame dende Toronto en directo. Yo veo no todos los viernes, porque hay veces que no puedo. Claro, ¿no? Pero evidentemente. cuando pueda. A veces votan no domingo tamén, se non podo viernes, Bueno, por favor, que está falando... Antonio, en que traballa vostede? A construcción. Moi ben, moi ben. Sí. Hai moito tempo que non ven por aquí por casa, por Portugal, por Aveiro. Hace casi 23 años. Non me diga. Sí, ya casi 23. Que non visita a súa casa. Que es muy frío. Cuando uno puede ir el invierno, y el invierno está muy frío ahí, Claro, aquí claro, está un poco más caliente, entonces Bueno. cuando el invierno va hasta los países más para el sur, que está más caliente, ¿no? Hasta México, Cuba, Dominicana. Claro, e hai moito paisano portugués por aí. No, aquí sí tiene bastante, y creo que españoles también, porque aquí cerca de la casa mía hay la casa de España. Moi ben, moi ben, moi ben. Portugueses hay mucho, hay como 300.000 aquí en Toronto. Claro, portugueses. Sí, portugueses. Está diciendo que estaban todos aí. No, a ver, no, son moitos máis. Sí. Antonio, un placer de verdade falar con vostede. Y que igualmente, gracias. Entonces, Que teña Y un feliz año para ustedes. Exactamente. Para vostede, para todos los que están en Toronto, evidentemente para todos los portugueses. Okay, happy New Year for everybody. Okay. Obrigado, Antonio. Everybody. Boa noite. Preguntado polo tempo. Toronto, Toronto. directo Keep for chamándonos everybody. aquí. Sí, señor. Falamos Portugal, con todo. Toronto. Ali nos Thank you están for mirando en este everybody. momento. Thank you very much. A ver, Thank you. Nucha. Thank you very much, Antonio. Estou falando con Canadá, perdone. Antonio, colgou! Colgou. Sí, xa colgou, xa Ay, Dios colgou. mío, pajará él, porque... Xa colgou, sí. Chavales de Conferencia Canadá. Toronto. A ver quen paja. Muy bien, Bueno, a ver, veña, Non prediccións. preguntou nada, Antonio, para Canadá, para o futuro de No, Canadá. pero él quería nada máis que Vai vir moi saudar. mal tempo e valles caer a pola da bandeira. Oye, que se nos marcha o tempo. Mucha, Nucha. Sí, dime. Que temos moito que falar aínda e a estampa Moi ben. musical que vende contando non a Caramba, perda, que sí. estas cosas se ven aquí nun lugar nada Verdad máis. que sí, Estou Cuidado. vendo A ver. aquí que
Seguinte predicción, Nucha, por Cuidado, favor. cuidado que ahora veñen as cosas fuertes, Que estás vendo? Estás vendo cosas feas, verdad? Uy. Volve el Endoiro para o Deportivo, que... No, muller, que no... Que No, eu non digo que sea nin malo nin bo. Bueno, sobre que queredes que... Agora que vos pregunto? Fálanos algo da economía que nos interesa. Bueno, por favor, que... Economía, moi ben. Algo de a ver si vemos la luz ao final do túnel e todo. Se hai luz ao final do túnel. Sobre todo, interésanos, que ana vai pagar? Pero que tontería estás dicindo, muller? A ver. Aí van a subir, o carallo é mellor que a paguen. E tal, como estamos así as Uy, escuras. o que estou vendo. Que estás Uy, vendo, vale? esto é terrible, terrible. Vai subir Outra vez? Outra vez? Que? Ah, no, pensei que ibas decir que quedara preñada Chabelita outra vez. No, muller. No, porque si xa podes coller os dos xuntos. No. A mellor os fillos sempre xuntiños para criálos, sabes? Estou a ver que sube a prima de risco. ¿Qué? Fíjate, mira, ahí está. Sube a prima de risco. ¿Para onde sube? Mamá, que esto sí que é terrible que suba a prima de risco. Esto pode desestabilizar toda. Esto... Pues a mí pareceme moi ben, sendo familia nosa, que suba para onde queira. Se é prima, pois que suba o que pasa que ali, se sube para arriba vai para o fallao, mas para arriba non pode ir. Escoitame unha cosa, que eu non falo da prima da nosa veciña, muller. Quen? Eu falo da prima de risco. Risco o veciño noso, No, risco. muller, que non, que O falo... que tomo en Suiza, risco, Que risco. non, muller, que me refiro a prima de risco cando un país pide débeda a crédito, sabes? Fai un... Bueno, pide débeda, entón... Claro, cando o país que pida débeda pois ten, por exemplo, activos de risco e comparas sin troques con outro país que ten activos pois libres de todo tipo de risco. Entón, esa como se comparan, aí vai se disparando e iso é a prima de risco. Correcto, Claro, que non entendeu que lle den polo saco, pero... Entón, iso A é mí. o... Claro. No, Claro, é un valor, é un... así van os políticos, inventanche cousas. Os políticos inventanche cousas e fan igual que ti. Como se dixeran misa, ti dis amén, aí vai, venga, canta que bajar. 90 euros ao mes, Aí baby? estamos, venga. Ai, Dios mío. Aí vai o candelabro. Vai. Bueno, Estas son as velas negras que che vou poñer a ti. pero vou continuar ca miña predicción en economía, pero que sí que estou vendo que isto é unha boa Mira aí oportunidade. si No. Ortega Cano sal da cárcel. Por favor. Oye, que iso que non se pode ver. Que eu... Non che colle Telecinco, logo. No. Estou vendo que... Estou moi serio, David, por favor. Checa, Por favor. suben o... Caramba. Ai, é que levas co dedo, toca. Suben os produtos verdes. Produto verde vai subir. Os produtos verdes, o que é todo o repunte dos produtos verdes, isto estou no vendo O aquí. grelo, a naviza, está repuntando todo moitísimo. No, muller, refírome- Se plantades grelo e naviza é o vosso ano. No, refírome na economía, que é unha boa oportunidade para invertir en produtos ecolóxicos, que están moi agora de moda. Están de moda porque, por exemplo, en Artibullo hai ali un matrimonio que son así medios eles hippies. Son hippies. Son destes hippies, ¿no? Sí, Que andan son. unha flauta con can. Bueno, moi Sí, bonito sí, todo. bueno, son. E entonces plantan produtos ecológicos destes que distí. Psicológicos non, Sí, ecológicos. ecológico. Sí, ecológico, si non lle poden botar nin 15-15, nin nitramón, ni nada. Sabes, cantan e poñenlle música para que medren os Bueno, tomates. pero eles son así, eles teñen a súa maneira. Teñen os pelos. No, son moi boas personas. Son moi boas personas. Son, pero pasa que... E entonces teñen así o pelo que teñen parecen carozos, rástaras, No, rastris. rastas. Rastrifares. No, E entonces, eles teñen eso e plantan, e en vez de botarlle, por exemplo, para os caracoles, eles nas berzas, sabedes, berzas conocedes, as berzas. Bueno, muller, claro, conocerán berzas. A verdad, Coruña igual non as conocen. Como non van a conocer, muller? Dijo aquí por Lucía por aí. E entonces botanlle, en vez de botarlle sulfato, poñenlle cervezas da Estrella Lil. Para que veña o caracol, ven o caracol, mete os ollos na cerveza e dice, me cago na cabeza. Pero é verdad. E beben algo, chupan. Pero tamén digo unha cousa, O caracol chupa e canta un miudiño. Home, claro, normal, pero Están digo... os caracoles en Artibullo cantando un miudiño toda a semana. Bueno, muller, pero estou ben seguro que eses caracóis seguro que están ben ricos guisados, así de estar así na cerveza aí... O que, muller, non mira tanta crisis como para poñernos a comer caracoles, Dios mío. Pero Ay, muller, Dios pero mío. se... O caracol é un artículo de luxo. Non sei de onde é, pero... No, pero é un artículo de luxo, unha delicatessen, muller, que Unha está... que?
Ya está con carallada. É unha collera. A ver, contanos como vai ir Bueno, todo. vamos a seguir mirando. Vamos a mirar como vai a estar a luz, ¿eh? A luz vai subir ou vai baixar? Non fai falta que miren na bola, xa che digo eu que non. Non miren a luz. Non miren a luz. Oi, o que estou vendo é que vamos ter que usar moita vela, ¿eh? Imos ter que usar moita vela porque isto da luz, a verdade é que isto está chegando a unha... Colleron, nos daquela, colleron. Colleron nos que tiñamos o qué? a luz enganchado ao posto. Cala a boca, oye. No, eso non é... Eso non... Cala a boca, como dices eso aquí? E logo non tiñamos luz para non bajar. Oye, pero que non me escucho aquí, non se me dice aquí. Pero todo o mundo terá a luz enganchado ao posto. Como vai ter todo o mundo enganchada por... Vamos, aquí en lugar teña que ter enganchado ao posto, que paga todo este lucerio, Dios mío. Que sí, muller. Bueno. Bueno, Mira a ver se ves outra cousa, Bueno. ainda que non sea luz. Ui, a banca. Quen? A banca. Eh? A banca. A banca que é a muller do banco. No, a banca, muller. A banca sí que vexo que isto vai estar ahora... Agora, en vez de regalar potas, van a regalar hamacas e sombrillas para a playa, porque veñen os venezolanos a mandar enorme, cago na vida. Pero que di, E en vez muller. de potas, van a regalar hamacas. Mira tontería, muller. Ai, no. Por favor. Mira, ven se ve que ti moito banco non vas. En vez de caramelos de naranja, van a traer caramelos de mojitos. Bueno. E de caipiriñas e todo. Bueno, moi ben. Bueno, pois eu xa casi... Mira aí a ver si... Mirando cousas que importen, mira a ver o número da lotería do neno, que ainda estamos a tempo. A ver se sale o neno. A alguén lle interesa o número da lotería do neno? Lotería do neno, isto interesa, por verdad. Pois ímonos concentrar todos para ver o número da lotería do neno. ¡Ah! ¡Oh! ¡Cago en tal, eh! ¿Por qué se te queda? ¡Susto ahora! ¿Que me estaba diciendo todo? ¿Por qué? ¡Oh! ¡Susto ahora! Vale, de hecho... ¡Cago en tal! Ai, Luchiña. ¡Lucha! No, é que está... ¡Jova! Está sin tomar as pastillas do Sintro a estas horas, que... E bueno, ver. ese arrebato de... Lucha, ainda queda... No, oiche. Non me xogas carbolas. Queda programa, por Sí. tanto, a ver si recuperamos... No, cada vez que veo O un fai técnico... como foi Manola Vaz para relajarse. Bueno, pues vaya, ti relaja un pouco a Quen é música. Manola Vaz? Mira, a O música. que toca con Mancio Director do Prada. programa. Quen é? O director do programa. Ai, foi así, como diante da cara. É para falar a ti polo pinjanillo. Galloso, corta o cambio, galloso, por favor. Oye, Atención. unha cosa, vamos presentar agora... ¿Por qué se tienen que soplar ahora mismo? Que quiero soplar o número de la lotería. Bueno, Lucha, Hai que darlle a pastilla, Barbo, deixa esta estar. muller. Dios bendito. Oiche, ahora... Unha vez engañouse de pastilla e tomou a de subir o leite e cuidado, non vises como puxo na casa. Mira unha cousa, deixa... Ahora vou falar con Regina dos Santos. A ver, que vai falar con Regina dos No, Santos? porque quero falar con vos e con Regina. Pois dentro non dun podes falar o que queires, pero non vamos cantar con ela, xa cho digo. Bueno, eso xa o veremos ao final do programa. Atención ao que vende contado.